Os movementos da Terra. Realizado polo alumnado do IES Lamas de Abade. de primeiro da ESO da sección Bilingüe. Non sabía que había dúas gramáticas. Charlie, que queres, Rodolfo? Descubrir que o movimento de rotación é o de traslación. Sí, pero eso é igual, porque vou dicir o primeiro. E por qué? Porque non sabes que o movimento de rotación faz o primeiro que o de traslación. Ai, sí, é Pois verdade. vamos a seguir o orden. Na escola. Rodolfo, Charlie, vine a presentar o vosso traballo. Onde esa maqueta? Onde? Aquí, mira, agora xa xira. Menos mal. Bos días, eu sou Rodolfo e veño a presentarvos o movimento de rotación. Eu son Charlie. E veño presentar... Charlie, acordamos que facía o primeiro Sí, despois. é verdade. Veña, empezade xa, que o público vaise. Eu teño fame, e con fame non razón. Eso. Ti cala, e vos empezade. O movimento de rotación é o movimento que fai a Terra cando xira sobre si mesma. Dura 24 horas. Vamos, o que ven sendo un día. Nadie di 24 horas. E por onde sai o sol? Déxame acabar, home. Vale. Por onde iba? Que perdí. E por onde sabes hoy? Non, aí vai dicir antes. A ver? Tú sabes. Mira. Ten consecuencia de días e noites. O sol sale por o leste. Eso é porque xira en sentido antihorario. Non quere dicir algo máis, profesora? Sí, porque non nos dis porque non hai 30 horas de luz todos os días do ano. Eso por o eixo de rotación. Como? Non entendí nada. Vamos a ver. A Terra non está totalmente recta. Está inclinada a 23,5 grados. Iso fai que nun hemisferio haxa máis superficie iluminada que no outro. Entón no hemisferio con máis superficie iluminada é verán. E os días son máis longos, non? E ademais, nese hemisferio vai máis calor porque os rayos se encenden perpendicularmente. iso todo é verdade. Pero eu non teño isto aquí. Así que iso está moi ben dicir. Agora vou eu. Xa, home, xa. Bos días, eu son Charlie e vou vos explicar o movimento de traslación. O movimento de traslación é un movimento que fai a Terra cando xira alrededor do Sol. É antihorario e dura 365 días e 6 horas. Entón, por que hai visión? Eu. Ti. A ver, a Terra tarda 365 días e 6 horas en dar unha volta completa alrededor do Sol. Como un ano só dura 365 días, cada 4 anos engádese un día máis, que vai sendo 29 de febreiro, para compensar o desfase que se xera durante eses 4 anos anteriores. Moi ben. E ti, contanos algo dos solsticios e equinoccios. Ok, os solsticios son momentos do ano onde se atopan a maior diferencia de horas de luz e escuridade nun día. Por exemplo, cando é verán no hemisferio norte e inverno no sur. Os equinoccios son momentos do ano onde a duración das horas de luz e escuridade son as mesmas. Xa acabei. Moi ben, chicos. E a vos, que vos pareceu? Foi bastante guai. Sí, molou, molou. A mí ben, moi ben. Que Dios me lo Por certo, esta profesora non se para de... É porque dixes. Non lle dicimos nada sobre os veráns cálidos e non cálidos. É porque non lle dixeches. Pero cando me acordei. Ademais, iso tocaba a ti. Ai, sí. Pois non... Pois nada. Sabes por qué? Non. Porque cando é verano no hemisferio sur, a Terra encontrase no punto máis cercano da súa órbita ao Sol. Pois non E sabía. cando é verano no hemisferio norte, encontrase no punto máis aplastado. Sabes ese refrán que dice moito as abogas? Nunca te deterás sin saber algo máis. I'm Mark Anthony Thompson, and I approve this presentation. Hello. Scrabble. Hello.
Os gustou? Un aplauso, algo...